Los mejores chistes malos de la historia por David Ogando. Érase una vez un gatito con 16 vidas. Pero vino un 4x4 y lo atropelló y murió. Había un bebé llorando muy tristemente. Vino su madre y le preguntó: ¿qué te ha pasado? Que una serpiente me mordió. ¿Cobra? No, mamá, fue gratis. ¿Sabías que las cajas negras de los aviones en realidad son naranjas? ¿Qué me dices? ¿Que no son cajas? Fin de David Ogando al bar. Los tres gatitos, por Jesús Gabriel Cacheda Rubio. Érase una vez tres gatitos. Su madre les mandó comprar comida para el cocido. El mayor cogió los garbanzos. El mediano cogió las patatas. El pequeño cogió los chorizos y esa noche comieron cocido. Fin por Jesús Gabriel Cacheda Rubio. Cortacontos 5. Había unha vez unha bonita casa grande situada ás aforas dunha pequena vila na que vivía unha rapaza chamada Laura. Ela era guapa, graciosa e estaba sempre moi contenta. Gustaballe moito xogar no xardín que había detrás da súa casa. Neste xardín había un formigueiro onde vivía a formiguiña Vilma coa súa familia, que traballaba sen parar. A ela mandaron a buscar comida polo xardín, como a cada tarde. Ela iba toda contenta cantando mentres buscaba comida, cando se topou cun enorme zapato azul diante dela. E tiña toda a pinta de querer aplastala. «Non, por favor!», gritou desesperada. Laura deuse conta e baixou a cabeza. Topouse cunha formiguiña negra pero moi bonita e díxolle: «Ai, perdón, non sabía que estabas aí. É que cando xogo despístome moito». «Non pasa nada, estou a feira. Somos moi pequenas e claro, non hai quen se fixe». «Vaya, pois ven se queres comigo e xogamos. Despois volves para a túa casa e mañá se queres, pois vémonos outra vez». «Vale», dixo Vilma eufórica. E xogaron as dúas case toda a tarde e todas as tardes seguintes. Incluso Vilma acompaña ao colexo ás veces. Fin por Andrea. Cortacontos 5. O cerebro cantante, Alba Rianta Boada. Érase unha vez un cerebro que estaba moi triste. Entón colleu o coche e foise. Cando chegou falou cos seus amigos. E foron á discoteca. E ali cantaron un montón. Fin, Alba Rianta Boada. Cortacontos 5. O pingüín perdido por Esteban Calviño Areán. Había unha vez un neno que un día topou un pingüín na porta da súa casa. Foi a policía local, pero ninguén o perdera. Xuntos decidiron remar hasta o Polo Sur e atopar a súa familia. Cando chegaron, o rapaz dixo adeus e marchou navegando. O pingüín quedou moi triste porque quedara só, pero... De repente o rapaz volveu. Por fin xuntos fundíronse cunha grande aperta. Fin por Esteban Calviño Areán.
5. Brian, Super Mario Odyssey parte 1. En lo alto, sobre el castillo de Peach, Mario y Bowser peleaban. Después Bowser le tiró su visera Boomerang. Cappy miró toda la escena y Mario cayó de narices al reino sombrero. Cappy y Mario se hicieron amigos. ¿Te gusta mi transformación de visera? Mario lanzó a Cappy a una rana y se convirtió en ella.